Moi bo día, pois a miña curiosidade matemática sería coñecer canto de mito ou realidade existe en todo o que hai en torno á proporción áurea. Pois poidera ás veces parecer que é máis unha ecuación humana que algo que sexa divino. Aconsellamos ás persoas que queran saber algo máis sobre a razón áurea ou a proporción divina mirar este vídeo que aparece aquí. A pregunta de David non ten unha resposta obxectiva nin dende as matemáticas nin dende a filosofía. O canon de beleza do século XXI non é o mesmo que da época de Platón, igual que non é o mesmo o canon europeo da cultura grecolatina, oriental, xaponés ou de Hispanoamérica. Polo tanto, esta estructura ou este pensamento non pode ser fixo, esta definición de beleza, para todo o mundo. Polo que acabo de comentar, a resposta que vamos a dar a David é puramente subxectiva, pero esperamos que esta resposta lle axude a facerse unha idea crítica acerca do que é o canon de beleza medido pola razón áurea. Neste vídeo vamos a tratar o tema da beleza na arquitectura. Nos diálogos de Platón, en particular en Hipias Maior, inténtase propoñer unha descripción precisa da beleza. Para Platón, o bello non está dirixido únicamente en asuntos estéticos, senón que tiña un propósito ético e metafísico. Algo polo que merecía a pena vivir. Non era algo só material, estaba asociado á virtude da verdade. Esta concepción difire moito da actual. Aínda que os termos razón áurea ou proporción divina atribúense a Euclides nos elementos, non aparece explícitamente ningunha desas palabras. Só na proposición sexta 30 expón dividir unha recta finita dada en extrema e media razón. Este termo non aparece ata que en 1509 se publica o libro De Divina Proportione, escrito polo matemático Lucas Pacioli e ilustrado por Leonardo da Vinci. Neste libro, Pacioli rebautizou a media e extrema razón como Divina Proporción ou Proporción Áurea. Este libro foi un bestseller da época, incluso entre círculos non matemáticos. Eu penso tamén que os dibuxos de Leonardo da Vinci influíron algo nesta notoriedade. Neste traballo, Pacioli móstrase místico, filosófico, mantén que a orde cósmica sigue a estética que marca a xeometría, e dende a teoloxía enlaza a Dios con esta razón. Polo tanto, este canon de beleza baseado no seu carácter divino debe ser innato ao ser humano, polo que sería esperado que calquera persoa fose puxeidora desta visión, e cando lle pediras dibuixar un rectángulo debería dibuixalo nunha proporción próxima a divina. Pero hai algunha evidencia de que isto sexa así, natural, ou é adquirido de maneira cultural? Non hai unha resposta científica a esta pregunta, pero trataremos de aclarala mediante un pequeno relato. Parece que todo isto llo debemos a Euclides, pero vexamos que pasou en realidade. Empecemos o conto. No século XI, un momento histórico onde a matemática do occidente cristiá navegaba na escuridade. A supremacía do coñecemento científico estaba na escola de Córdoba. Cando os árabes introducen a nada, ou en árabe, mellor que lle pregunte a Google porque eu non o sei pronunciar, Safar. Ou nas nosas palabras o cero, xunto coa numeración indo-arábiga que permite o sistema numérico posicional. Entón experimentase unha espectacular revolución científica. Isto colocou a escola cordobesa no trending topic da ciencia e, evidentemente, os árabes gardaban celosamente ese coñecemento. A nova deste segredo chegou aos ouvidos dos científicos de Britania, que organizaron unha sociedade segreda que chamaron Cipher, por degeneración de Safar. e de aí o seu uso en inglés como código secreto ou cifrado. Elixiron ao matemático e políglota Adelhard de Bath como espía para esta misión, que se fixo pasar por estudiante na Escola Matemática Cordobesa no ano 1120. Adelhard, ademais do cero, levouse para Britania nada máis e nada menos que unha copia original árabe de Os Elementos de Euclides, que traduciu inmediatamente ao latín. Ata que se descubre o texto grego de Os Elementos
En 1535, en Europa só se usaba a traducción de Edelhard. Como di o arquitecto Rafael de la Hoz, por lo que los trabajos sobre la proporción armónica de Fibonacci, Leonardo da Vinci y Luca Pacioli, decisivos para el Renacimiento, se hicieron necesariamente a partir del texto cordobés y solo desde 1509, año en que se publica la Divina Proporción de este último, los demás arquitectos europeos pudieron conocer su existencia. Con estos antecedentes resultaba razonable esperar que si en alguna arquitectura prerrenacentista se había empleado de algún modo racional la proporción áurea, ese lugar no podía ser otro que Córdoba. En 1944, a Universidad Central de Madrid iniciou un estudio para analizar si a razón áurea era unha verdade indiscutible universalmente. Tratábase de comprobar a súa existencia na arquitectura dunha cidade resultante de varias culturas. Córdoba foi a elexida polos argumentos expostos anteriormente e se esperaba atopar un uso masivo do rectángulo áureo na súa arquitectura, e o arquitecto Rafael de la Hoz participou neste traballo de investigación. O obxectivo do traballo era facer unha análise histórica dos edificios, tratando de comprobar cando os arquitectos tiñan utilizado racionalmente ou de forma intuitiva dito rectángulo. O resultado foi decepcionante. A razón áurea apareceu en moi poucos casos na arquitectura da cidade. En palabras de Rafael de la Hoz, quedaron pulverizados todos los apriorismos y con ellos la presunta universalidad del principio de la media y extrema razón. Tras tan esplendoroso fracaso, nuestro proyecto fue cancelado. Anos despois, para un traballo para a Deputación de Córdoba, o propio Rafael descubría que nesa cidade sobresalía outra proporción que se denominou cordobesa, pero esa xa é outra cuestión que contestaremos se alguén o pregunta. Para rematar, dicir que é curioso o feito de que nos mesmos anos da primeira investigación na Yale University estábase elaborando un test de aptitude artística baseado na mesma absoluta convicción da universalidade da proporción áurea. Imaginades cal foi o resultado? Pois o alumnado non elixiu o rectángulo áureo como o ideal rectángulo. Esperamos que, como pretendíamos ao principio, todos esos contos vos axuden a elaborar a vosa propia resposta á pregunta que facía David.